porque estaban traballando, e entón a miña avoa, que era a miña madriña tamén, vivía na casa pegada á nosa, pois era quen me recollía do autobús, quen me daba a merenda, si podía axudábame cos deberes, e que dábame 25 pesetas, así a escondidas, toma, non lle digas nada a teus pais. Cando xa 25 pesetas non valían para nada, non daban para nada, non daban ni para unha bolsa de pipas. Pero la dábamos, eu collía, grazas, avoa, grazas. Cando xuntaba 4 ou 5 desas, pois, compraba algo. Bueno, pois eu teño moito cariño a miña avoa. A miña avoa, a meirande parte das noites, casi todas as noites, subía á miña habitación e sentaba na miña cama e contábame. Pero non me contaba contos, na miña casa nunca se contou contos, e cando se contaron eran contos inapropiados para unha infancia como a miña. Quer dizer, a min cando me contaba un conto xa sabía que non iba a dormir en 3 días. Con uns contos terribles, unhas cousas desasosegantes. Era normalmente, no, claro, normalmente as netas, o sea, as avoas e os avós, non, teñen que ter cuidado, co que lle contan aos netos, para non meterlles cousas na cabeza ou para non perturbalos, non? Pero no noso caso teníamos que ter os netos cuidado co que preguntábamos, porque non vai a ser que me vai a soltar unha historia destas e xa non podía dormir. Entón, ela viña e contábame o que fixera aquel día, o que ia facer ao día seguinte, o que lle pasaron a veciña, a miña avoa, naquelas 27 casas que dicías ti, a miña avoa apenas saído aí. Miña avoa, hai constancia de que foi unha vez ata Ribadeo, o sea, Cervo está no medio da Mariña, foi unha vez ata Ribadeo, que é outro extremo da Mariña, que está como a 30 minutos ou así, e a semana seguinte foi ata Viveiro. E aquela foi toda a magnitude de viaxe que fixo, nunca se viaxou máis alada, nunca foi máis... Chegou á casa de Viveiro e dixo que grande é o mundo, Dixo sentidamente, fixéraselle eterno. Entón ela, todo o que sabía eran daquelas 27 casas. Ahora sabía o todo, Sabía o todo, non pasaba un segredo que non se enterase ela. Entón ela viña e contábame. E a veces contábame, pois, de cando era nena, ou preguntáballe eu, contábame, pois, eso, pois, de cando non había... Pois todo o que temos agora, cando non había nin televisión, nin internet, nin Netflix, nin consolas, nin nada, por non había nin electricidade. E eu preguntaba, que facíades logo? E dice, pois mira, depois de cear, sentábamos ao redor da lareira e facían unha cousa que eu isto agora conto nos colexios. Os nenos maravillanse. Quedan impresionados. Digo, e sabedes que facían nos tempos das nosas avoas e dos nosos avós? Depois de cear, entón xa ven que vai ser algo interesante, que hai un clipete, dicen, que facían? Falaban. Falaban, e de que? E de que falaban? Claro, non contemplan algo que non sexa mirar unha pantalla depois da cea, non? Pois falaban, e dicía a miña avoa, pois que falaban? Pois contaban o que fixeran aquel día, o que ian facer o día seguinte, o que lle pasara a unha veciña, isto era así un pouco o que contaban. E despois, como moito xa, cando se iban as crianzas para a cama, pois, ao mellor contaban contos do... Dicía a miña avoa, contábamos os contos do que pasaba ao outro lado da porta. Nós estábamos encerrados... Claro, Galicia non che era como Castela e León. Castela e León, tú sales da casa, colles un candil, sales da casa, e ves 100 metros á redonda tranquilamente. Tú en Galicia, non... Bueno, pois sabedes aquí perfectamente, sales da casa, naqueles tempos que non había alumeado público ni nada, sales da casa, é fácil que che pase calquera cousa, que caias por un terraplén abaixo, que caias nun río e te afogues, que te coma un lobo, que te asalten, ou unha combinación de varias xuntas. Claro, ali en Castela e León non contaban contos, non teñen contos, porque podías sair da casa tranquilamente e ir visitar o veciño no medio da noite, non che iba a pasar nada. Se ven un lobo, víalo a suficiente distancia, con que houbera un pouco de luar, xa o vías, non había lobos en Castela e León, onde se iban a esconder. Non teñen onde esconderse. Entón, os contos que contan ali, dicía Leandro Carreal Varello, son contos de disputas polas terras ou de amoríos. Contan así cosas. Pero aquí non. Aquí contamos contos chicha guapa, Aquí temos o lobisome, as mouras, non? As mouras que son seres, sabedes, non? Son seres que son mulleres fermosas normalmente que están vixiando un tesouro ao pé dunha pedra, ao pé dun regato, ao pé dun río. Ou temos, bueno, o lobisome que xa dixen antes, que é o home lobo, ou temos os sacauntos. A miña avoa contábame tamén dos soldados de Herodes. A miña avoa dicíanlle que polas noites os soldados de Herodes, Herodes o Grande, Palestina, pois os soldados de Herodes viñan por Galicia adiante
facendo rotonda, a busca dos nenos que saían da casa para cortarlles a cabeza. Carallo, ya está. Chámate despois a Super Nani. Pero funcionaba que a miña avoa dixo, non salía da casa. Dicía a miña avoa, eu estaba na cama, dormía cunha irmá, porque eran unha familia grande, compartían cama as irmás, e dábase calor tamén, e cháchara pola noite. Dicía, eu estaba na cama e escoitaba como ladraban os cans da aldea veciña, da aldea que estaba antes, non? Aquí tamén se han de escoitar, cando non hai coches de noite, escoitarán os cans veciños, non? E dali un pouco, escoitaban os cans da súa aldea. E dali un pouco, os da seguinte aldea. E dicía miña, aí van os Herodes, os soldados de Herodes. Aí van. Claro, colaba, cadraba, non? A versión cadraba co que lle contaban. A Santa Compaña, é verdad, a Santa Compaña. A Santa Compaña tuvieron que explicar, esta semana tuvieron que explicar en Valencia, da Santa Compaña, porque ali non teñen esta figura, non? Pero, como a Santa Compaña? A Santa Compaña, claro, expliquei o que sabía, mas son dúas ringleiras como de presencias, ás veces non se ven, pero presíntense, e cando se ven, pois soen ser figuras como con sudarios, que traslucen, que emiten unha radiación propia, que parece que van andando, pero non tocan o chan, e van andando polos medios dos camiños, e van ás casas da xente que está a piques de morrer. Dicen, pero como é eso? Como é eso? Dicen, en Valencia non lles cadraba na cabeza algo así, porque ali é todo chao tamén, ali aparcas en doble fila e deixas o freno de man baixado. E se alguén ten que sacar o coche, empuxan o coche para diante e sacan o coche. Aí non... Como é eso de Santa Compaña andando polos camiños? Entón, tívenme que ir a un símil contemporáneo. Dixen, vamos a ver, nunca vos pasou de ir no coche por carreteras secundarias, así xa entre o Lusco e Fusco a esta hora, máis ou menos, que xa empeza a escurecer, ir co coche tranquilo, porque nas carreteras secundarias nunca te topas con ninguén, ir a toda a hoste polo medio das carreteras, e de repente, despois dunha curva, toparte con 7 ou 8 vellos e vellas con seus chalecos reflectantes andando polo medio do camiño. Pois a Santa Compaña é unha cousa similar. É algo similar a eso, e aí o entenderon. E a miña avoa, bueno, eu intentaba que non me contase moitas historias destas, porque eran todas... Eu non sei, eu agora leo destas historias, da tradición oral, non? Destes contos de tradición oral. Para mí non me parecen tan terribles como vos contaba a miña avoa. Eu creo que a miña avoa exageramos ainda un pouco máis. Tiña esta vena así tarantiniana, levábamos ao extremo, non? Eu un día pregunteille, mirade como é, porque preguntei, ti como coñeciches o avó? Porque o avó non o cheguei a coñecer, morreu antes de que eu nacera. Como coñeciche o avó? Pois non me contou como coñeceu o avó. Contoume como se ligaba cando ele era nova. Eu, non, xa estamos. Entón contoume, a verdad que me deixo tan claro, tan meridiano, que dixen, quixen contalo tamén alá onde vou. En Valencia... Contello e eles non teñen, aquí supoño que teríades un sistema similar, que era o baile, non? Era onde se ligaba antes o baile, bueno, ligábase cando se podían, onde se podía, non? Pero, digamos que naquel tempo estaba a cousa moito máis controlada, sobre todo para as mulleres. Dicía a miña avoa que, claro, as rapazas tiñan que preservar a honra. Sobre os seus ombros estaba a honra da familia enteira, que é unha presión que, cuidado, non a quitas de encima nunca, Entón as rapazas eran moi comedidas, dicía a miña avó, había que ter moito cuidado, se te vían falando con máis dun rapaz, xa tiñas un problema. Entón, o momento para ligar establecido socialmente era o baile era unha vez cada 15, isto tedelo aquí seguro, non? Tiñadelo aquí seguro. O baile era unha vez cada 15 días, dependendo da parroquia ou do grande que fose o pobo, era un local onde a xente nova pagaba a escote, pois unhos músicos, compraban algo de beber, e xuntábanse ali, e ali bailaban. Basicamente iban ali a bailar. Por que bailar? Porque o bailar permite frotar. Non, é a excusa que tiñan para arrechegarse. Entón, miña avó contábame como se ligaba, e explicoumo en 4 pasos. Eu vou contar os 4 pasos que me explicou a miña avó, a ver se coinciden aquí. É un estudio antropolóxico. Vale, a miña avó decía que, bueno, había xa xente nova que xa tiñan as parellas consolidadas, que xa a familia estaba de acordo, incluso había as proclamas feitas, non? Xa había aí unha decisión de casamento, entón esas parellas bailaban libremente, tiñan o baile para elas. Pero despois estaban as rapazas e os rapaces que non tiñan parella. E sobre todo as rapazas, como para que non as visen falando moito cos rapaces, as rapazas íbanse todas
pa unha esquiniña, e ás veces bailaban incluso entre elas, porque iso non daba mal que falar. E xuntábanse ali, e claro, os rapaces que non tiñan parella, que facían? Xuntábanse noutro lado, que remedio, non tiñan outro. As rapazas estaban ali, eles entre eles non bailaban, non estaba ben visto. Entón quedaba ali. Entón a miña avó explicoume os 4 pasos. O primeiro paso é o das miradas, que eu estou entendino perfectamente, claro. Antes de, para localizar a presa, tens que vela, tens que mirala, tens que calibrala, non, digamos. Pero non, isto vai máis alá. A miña avó, claro, pues, estaban aquí, imaginaba, vamos poñer nombres, Maruxa e Pepe. Vale, aquí entre as rapazas está Maruxa, aquí entre os rapazes está Pepe. Entón Maruxa estaba aí coas rapazas, coas súas amigas, e miraba para o outro lado, e de repente, ai, mira o Pepe, que se fixo un mozo xa, que xa é un home. E mira, é guapo, enche a roupa. E mira que pelazo. Non, era, Maruxa facía aí a súa avaliación. Entón, como chamaba a súa atención? Mirando. Entón, clavaba a mirada, hasta que ele se dera conta. Pepe igual non era moi espabilado, tardaba en darse conta, joder, cabrón de Pepe. Entón a rapaza miraba, e Pepe témolo aquí cos seus amigotes, o mío estaba tomando un chato de viño ou calquera cousa aquí, bueno, pues, facendo as cousas que facían os mozos, falando as bravadas que dirían e tal, e a mellor xirábase, e vía a Maruxa, vía a mirada clavada nel de Maruxa. E ao mellor gustaballe Maruxa tamén un pouco. Vamos a imaginalo, non? Porque senón acabou a historia, non? Vamos contar aí. Entón, miraba a Maruxa, mira a Maruxa. Puxose ben, está repoluda. Entón, como Maruxa miraba, pois ele miraba tamén. El con máis chulería, non? Porque os rapaces, así como as rapazas dixen antes, tiñan que preservar a súa honra, os rapaces podían facer o que lles dera gana, quen se iba a meter con eles. Entón, gusta chesto, Non, imagino, non? Algo así. Pois así, 3 ou 4 meses. Dixo a miña avó, a primeira etapa, 3 ou 4 meses de miradas. 3 ou 4 meses mirándose, que isto, cuidado, non hai moitas formas de mirar máis. E miraditas, e mira tal, e parpadeos, 3 ou 4 meses. A segunda etapa, unha vez pasada a etapa das miradas, que xa quedara claro o interese mutuo, non? A segunda etapa era a das cantigas. Que pasaba aquí? Pasaba aquí que estamos nun baile, se ian contratar músicos, non? Pois un gaiteiro, un acordeonista, traían músicos que estaban tocando para que a xente bailara, para que as parellas conformadas puidesen bailar. Pero os músicos necesitaban mollar a palleta, facían descansos. E cando facían descansos, acababas a música, e as parellas non podían bailar. E a que foran as parellas? As parellas foron a bailar, que era o que lles interesaba. Entón dicíanlle, ou as rapazas, ou os rapazes, collede unha pandereta e cantade algo aí, veña, facede algo, entón sin facer nada. Entón Maruxa, dicía, esta é a ocasión. Entón Maruxa collía a pandereta, botáballe unha mirada a Pepe, e cantáballe. Non? Entón non trouxen a pandereta, pero tiña a pandereta dos pobres. Entón, vamos representar un pouco como era a secuenciación de cantos que se daban nesta situación. Entón cantaba Maruxa. Por ben e ben que te queira, nai que te pareu. Por ben e ben que te queira, moito máis te quero eu.